Desde logo, cada un na súa casa pode facer o que lle dé a gana, pero hai unha moda que está moi de moda ahora mismo, que é quitarlle o intestino aos langostinos. Toda esa xente que lle quitades o intestino aos langostinos, porque vos parece unha atrocidade comerlle o intestino ao langostino. Solo un pareado. Bueno, pois toda esa xente que lle quitades o intestino ao langostino, para facelos para a cena, a hora de Navidad e todo eso, de verdad, que pensades que comedes cando comedes unha nécora, un boi ou unha sentola? Ou só lle comedes as patiñas e o resto tirádeslle? Eu que sei, deberías de plantealo, sabes? Langostino cómese todo e a cabeza chúchaselle hasta que non lle queden nin as alegrías.